Ourense, naceu no 1963, ten leccionado cursos de lingua, literatura, historia, arte e culturas galegas, organizados pola Universidade de Vigo e a Asociación Galega da Lingua, da cal é membro da Academia Galega da Lingua Portuguesa. É integrante do Consello Consultivo do Movemento Internacional Lusófono e do Instituto Galego de Estudos Celtas como director administrativo. É autor de numerosos artigos no xornal da región Ourense, na revista Galia, no portal galego da lingua e nos sites Mundo Galiza, Retrincos e o blog Desperta do teu sono, blogspot.com, do cal é editor. Ben, pois, o que se me ocorre dicer respecto a este libro, en primeiro lugar, é como surxiu, como se criou o libro. Contaba outro día, aquí en Vigo mesmo, na Galería Sargadelos, que no ano 2000 tiven a oportunidade de viaxar a un determinado lugar que non vou dicer o nome, para non causar suspicacias nin que a xente dese determinado lugar sinta ningún tipo de animadversión para nós, nin nós para eles, mas si é certo que existe determinados niveis, determinados grupos incluso políticos e intelectuais, un certo pique, non? Pois nese lugar estive na casa dun familiar, ou dun cuase familiar, casado con unha persoa do lugar, nativa daquele lugar. Eu cheguei co meu carro, no meu carro puña un GZ de Galiza, e xa me identificaron. No ano 2000 quero clarificar para as persoas que non son galegas que naquela altura había un determinado goberno en España que cualificaba a todos os que pensamos noutra clave diferente a castellanista como terroristas, porque había naquela altura grupos que se dedicaban ao terrorismo, non? E como unha política para eliminar ese terrorismo, identificaban ese terrorismo con cualquier tipo de ideoloxía que se aproximase. Entón, evidentemente, ali, eu que nunca na miña vida matei unha mosca, nunca na miña vida optei por ningún tipo de violencia, eu xa era un terrorista. Entón, someteuseme a unha especie de terceiro grau. O terceiro grau significa algo así como que xa estaba nunha casa allea, sobre min choveu unha serie de preguntas maliciosas, de piques para min, para que eu me defendese e para que eu ficase mal naquela casa que non era a miña. Eu tentei con toda a diplomacia do mundo sair do paso como pude, e non respondín como debera responder en caso de que ese debate fose en outras circunstancias en outro lugar. Mas o que si fiquei foi con algunha das cousas que se me dixeron que si realmente provocou en mí moita curiosidade. Unha das persoas que fora un concelleiro de un determinado partido que non vou nomear, dixo que a bandeira galega era un lenzol, unha sábana castellana. Ben, non se me ocurriu máis cousa naquele momento que dicerlle, non sei, será, como é branco, quizá sexa un lenzol, mas o lenzol abríganos a todos. Fun para a miña casa pensando na simboloxía galega. A consecuencia dese estímulo por unha parte negativo, mas por outra parte positivo, decidín investigar a respecto das bandeiras galegas. Das bandeiras, non tanto dos escudos, porque non era cuestión, mas si sobre as bandeiras galegas. Entón, eu, que por circunstancias da vida fui formado en historia, e en historia coincidín con un profesor ao cual lle teño moito cariño, e que non só polo cariño que lle teño, mas tamén pola admiración, e porque foi un rupturista a hora de ter a valentía de expor un paradigma diferente ao paradigma castellanista que é o que prioriza en España. Esta persoa é Anselmo López Carreira, foi meu profesor
de Historia Medieval, foi meu profesor de Paleografía Diplomática, e eu sou alumno del, e del recebo parte da filosofía que el destila nos seus libros, unha filosofía realmente, do meu punto de vista, galeguista, do punto de vista tamén historiográfico. Entón, eu estou formado por ese paradigma, por o paradigma galeguista, como contraposición ao paradigma castellanista, xa digo, que é o paradigma que rexe nas universidades de España, nos liceos, nos colexios, en todo lugar onde se ensine, sempre se ensina un paradigma castellanista, porque ese paradigma que pon a Castela no centro, no ónfalo, no umbigo da Península Ibérica. E digo na Península Ibérica porque non é só na España, é na Península Ibérica tamén. E é un paradigma co cual eu non concordo, co cual se encontra comigo de frente, e evidentemente ese paradigma fala de que na Idade Media ese reino que a historiografía castellanista chama o nomea de Reino de Asturias, o Reino de León, nas crónicas, tanto andalusís como carolinxias, como papais, como do Imperio Bizantino, como do Imperio Sacro Romano Xermánico, como nas crónicas escandinavas, como nos textos anglosaxónicos, como nos textos árabes, evidentemente, norteafricanos, chama de Galeciense Regno ou Al-Jalik, en árabe. Ben, como desde o século XIII aproximadamente a Galicia leva sido un problema para o que hoxe é España, precisamente por esta filosofía que non encaixa dentro do castellanismo que caracteriza o Estado español desde hai unha temporada grande, desde hai séculos, pois entón eu decidín facer o libro en función desta filosofía. Consultei textos, consultei todo o que pude, o que chegou as miñas mãos, e ainda o que busquei, o que procurei, e conseguín elaborar un pequeno compendio de bandeiras que en principio estaban feitas na rede, en internet. Coloqueinas nunha páxina que era a páxina da GAL, no Portal Galego da Lingua, e ali figuran desde o ano 2003. Aquela páxina tivo moito suceso, tivo un suceso enorme, moita xente entraba ali porque nunca antes se vira unha bandeira dos suevos, do reino suevo, do galeciense reino suevo, nunca ninguén a vira antes. Eu reconstruína a partir de uns documentos que conseguín ben de un autor como Pérez Constanti ou de algún outro que me levaban a un documento do século XVII que estaba na Catedral de Lugo, e máis ou menos narraba e decía como podría ser a bandeira sueva. A bandeira sueva sería esta máis ou menos que tens aquí, sería non exactamente esta foi a primeira bandeira sueva que saiu na primeira edición, está incorrecta porque o dragón tiña que estar rampante, non pasante, o fundo sería dourado, o dragón sería vermello, o dragón sería verde, o león sería vermello. Evidentemente foi unha grande novidade, e esa novidade xa por si só foi o que lle deu suceso á páxina. Evidentemente, como a páxina tivo moito suceso e o traballo foi feito por min, entre outras persoas, axudado por algún outra persoa en concreto, quero nomear aquí a Aitor Rodal, amigo e compañeiro que vive hoxe en Barcelona, mas tamén quero nomear a Yolanda Rodal, que non é familiar dela, ainda que tiña o mesmo apelido. Son os dous originarios de Cangas, mas Yolanda axudoume a elaborar en internet a bandeiras sobre todo. Eu naquela altura non sabía moi ben manexar os programas informáticos do Paint ou do Corel, ou estes ainda hoxe non sei traballar moi ben con eles, mas axudoume a facer un rectángulo, dentro do rectángulo poner figuras, darlle unha cor, etc. E iso axudoume a pôr na páxina da GAL, da Asociación Galega da Lingua. Como eu sabía que ese suceso podía derivar en que iso fose para alén, pois eu decidín pôr en papel o que eu traballei ali. Entón, coa axuda de Valentín Faxín, hoxe é presidente da GAL, naquela altura non era presidente da GAL, mas era unha persoa que estaba traballando na GAL, igual que traballaba naquela altura, ofrecer unha posibilidade de publicar. Eu aproveitei a idea e publicamos o libro.
Axudounos Euxenio Outeiro a levar a cabo a maquetazón, as bandeiras foron postas en papel, máis ou menos así foi como se elaborou a primeira edición. Foi un libro que se esgotou bastante rápido, foron unha edición de 500 exemplares, pouca edición, mas que se esgotou de seguida. A xente pedía máis. Eu dábame conta que os 25 de xullo, día da Patria Galega, cando eu ia a Santiago, xa nas manifestacións do galeguismo, pois eu xa vía bandeiras suevas por ali. Centro-me basicamente na bandeira sueva, porque a bandeira sueva é como que en día xoia da coroa, e ainda que hai outros elementos tamén que son interesantes e que explican máis ou menos como foi evoluir das bandeiras galegas desde a época sueva ata o día de hoxe. Non, baseame tamén a bandeira sueva por ser a bandeira sueva a máis original, quizá máis novidosa, a que nunca antes se tiña visto. Si, evidentemente, hai noticia da bandeira do Gral, que quizá todos coñezades polo escudo de Galiza. Esta bandeira, a bandeira do escudo, dese escudo podese tirar unha bandeira, e esta bandeira ten unha historia na que non sempre foi azul, non sempre as cruces foron 6 ou 7, non sempre foron brancas, etc. Hai unha historia detrás de todo iso, e esta foi a última bandeira do Reino de Galiza até o ano 1833, cando Galiza deixou de ser reino. Galiza deixou de ser reino en 1833, naquela altura, en novembro dese ano, un ministro de Isabel II decidiu que os reinos da monarquía hispánica pasasen a conformarse como un único reino, o reino de España. Entón, nin o reino de Galiza, nin o de Castela, nin o de León, nin o de Aragón foron nunca máis reino, e evidentemente as simboloxías de cada un deses reinos deixan de ser legais. Por tanto, nesa altura, os galegos esqueceron esa bandeira. Naquela altura non había televisión, non había xornais, por lo menos como entendemos hoxe, si había xornais, mas non como entendemos hoxe, non había a cultura que hai hoxe, non había os medios de información que hai hoxe, entón a xente do común non coñecía as súas bandeiras. E foi a partir daquele momento, na época da migración, cando a idea dos galegos de se recoñeceren en algún tipo de vexiloloxía foi derivando para o que coñecemos hoxe, para a bandeira que coñecemos hoxe, a branca con faixa azul, que nun principio non era así, que era un símbolo do porto da Cruña, e non era unha faixa azul, eran dúas cruzadas, como a bandeira de Escocia, mas a inversa. Originalmente era esta, era a bandeira portuaria da Cruña, e nela era portada polos barcos que saían dos portos da Cruña cando ían os galegos emigrando para América. Cando os galegos estaban en América, vían chegar os barcos con esta bandeira, sabían que ali chegaban galegos. Entón, eles preparaban a vinda dos galegos, eles ofrecían as súas casas, dabanlle de comer, dabanlle vestimenta, dabanlle onde dormir, en cuanto non encontraban traballo, e aquela bandeira, de alguma forma, serviu para identificar os galegos. Convertiuse moi pouco tempo na bandeira que os galegos dicían que era a súa. Mesmo no centro galego de La Habana, en Cuba, no ano 1840 e tantos, ondeou esta bandeira como bandeira galega. Tiñen esquecida xa a bandeira do Gral, moi pouco tempo despois do ano 33. Curiosidade de que esta bandeira non durou moito tempo, porque ao ser unha bandeira militar española, esta bandeira coincidía curiosamente coa bandeira da Mariña rusa. Entón, un día a zarina de todos os rusos comentoulle a Isabel II que non podía portar esta bandeira aos seus barcos porque podían confundila con barco ruso. Entón, automáticamente, en Madrid, por decisión do Consello de Ministros correspondente e asinado pola raíña Isabel, decidiuse suprimir esta faixa e ficar esta. Ficou así, por tanto. Entón, ficou así a bandeira portuaria da Coruña. Mas co tempo, os galeguistas identificaban esta bandeira como bandeira galega e foi a partir das Irmandades da Fala e de posteriormente o Partido Galeguista da República cando esta bandeira se consolidou como a bandeira actual. Polo medio, fícanos algunhas bandeiras medievais, algunhas delas, como por exemplo esta que teño aquí, que é unha bandeira
que portaba o rei, algúns dicen que Ramiro I, eu penso que era Ordoño, porque no ano no que se levaba esta bandeira, na batalla do Clavixo, o Clavixo é unha localidade da Rioxa, pois parece ser que era Ordoño que gobernaba, e non Ramiro, como se ten comentado en algúns documentos, poño a clarificación aquí no libro. E esta bandeira, que non é unha bandeira realmente, é unha bandeirola, un bandeirín, levaban as tropas cristás contra os musulmanos na batalla do Clavixo. E era portada por, se digo, este rei, e está no Museo do Exército Español en Madrid. Esta bandeira, cando eu poden consultala, cando poden vela, tentei facer unha pequena trampa para poder vela, pois dixoseme que era a primeira bandeira española. Estou seguro de que mesmo así nestes termos a primeira bandeira española non sería, porque Al-Ándalus tamén tiña bandeira, Al-Ándalus tamén sería española, é moito máis herdeira de España que a actual Galiza, e os musulmanos tiñan bandeira. A primeira bandeira de España nem siquiera sería musulmana, sería incluso visigoda. Esa bandeira, segundo o paradigma galeguista, pois sería a bandeira de se galiciense Regno, porque se rei Ordoño, aínda que ele gobernase desde o territorio que actualmente é Asturias, ese territorio asturiano conformaríase dentro do que naquela altura se entendería como galiciense Regno. Evidentemente os asturianos recoñecen como a primeira bandeira asturiana que les coñeza, e do punto de vista do paradigma castellanista evidentemente é a primeira bandeira española. Independentemente de debates dese estilo, nós podemos considerarlo como unha bandeira que foi a bandeira sobre a que loitaron os exércitos dos reis que gobernaban o que actualmente é Galiza, o norte de Portugal, Asturias, León e Castela. Ainda que ese territorio, sendo hoxe todos estes que acabo de nomear, naquela altura recibía o nome de Galiciense Regno, ainda que as territorialidades ficasen xa definidas naquela altura, estas territorialidades que dixen aquí agora. Se queres consultar en algún momento como eran os mapas interiores dese Galiciense Regno, ou como era visto desde o punto de vista pan peninsular, podes consultar o Atlas Histórico de Galiza, que está podes comprarlo na librería Andel, e ali vedes os mapas e vedes como se conformaba a Península Ibérica naquela altura. Ben, hai máis bandeiras. No ano 910, a capitalidade dese reino, do Christianorum Regnum, tamén chamado así, pois pasou de ser Oviedo a ser León. E a bandeira dese mal chamado, segundo o paradigma castellanista, Reino de León, era isto. E non era un león por ser a capital León, non. Naquela altura, sabede que as clases dirixentes había en latín, e non era o mismo Legionis, que era o nome da capital, que Leo Leonis, que era o nome do animal. O animal simboliza unha idea imperial que tiñen os reis naquela altura. O nome da cidade era Legio Legionis, que viña de lexión, na palabra latina que significa lexión. Era simplemente, naquela altura non había ni siquiera homofonía nin homografía, por lo menos en latín. E nas linguas romances probablemente tampouco houvese. Co tempo evoluiu e deu isto tamén. Isto hoxe é a bandeira da rexión de León, e isto hoxe é a bandeira da provincia de León, que, como non teñemos unha idea da Galicia histórica, non teremos idea de que isto foron, no seu día, bandeiras galegas. Cando o reino de Galiza con León se unificou con Castela en 1930, a Galiza, entendida como herdeira daquela territorialidade romana e visigótica e medieval, pois foi perdendo territorios. Perdeu Portugal, perdeu Castela, perdeu León e ficou no que actualmente podemos entender que é a Galiza actual. Ainda con algún territorio máis, como por exemplo o Berzo, que foi perdido no século XVI. Mas a partir dese momento a simboloxía foi outra, e foi a que falamos antes do Graal. Hai armoriais do século XIII en Suecia e en Inglaterra, onde figuran como símbolos da Galiza estes dos graes, que foi evoluindo, 3 graes, un graal, azul, branco, vermello. Depois, como o campo estaba vacío, foi coberto con cruces en algún caso, foi coberto con cunchas en outro caso, foi coberto con anxos en outro caso,
con distintos tipos de cruces en bastantes casos. Ao final ficou en 6. E destas 6, finalmente, isto, no principio non era un gral, era unha custodia. A custodia ten unha tampa, a tampa ten unha cruciña arriba para tirar da tampa do resto do copón, e desa cruciña saíuse e formou a 7ª cruz. Algúns anda por aí a lenda urbana de que as 7 cruces son as 7 cidades de Galiza ou son as 7 provincias de Galiza do antigo regime, mas non é así. Foi simplemente as cruces que ficaron de semear todo o campo da bandeira originaria, que ficaban ao final 6 e ao final 7. E bon, máis ou menos isto é a historia desa bandeira, das bandeiras de Galiza. Ao final ficou sendo esta, que é unha simboloxía bella dentro dunha simboloxía máis moderna. Non temos tempo, case non nos queda tempo, Eu sigo. Engaiolada. Pasarán. Os días e as noites pasarán, e ti, Presa. aquí, pechada. E ti, corrupta, abandoada, de bandita. Case non queda nada, e ti. E eu. E ti quedas aí, só, preso. E ti. E eu quedo agochada no tempo. Pasarán os días. As noites pasarán. Pasarán as mareas e as lúas. E o sol ocultarase. Crecerá a erva. E ti. E eu. E ti presa. E ti. Espido e absurdo. Pasará o tempo. A choiva. Inclusive pasará a neve. E o tempo. As horas son horas murchas e case non nos queda tempo. Pasarán. Os pasaros e as golondrinas. Pasarán as formigas e as cascudas. E case. E case nada. E case non queda tempo, nin fame, nin saliva. E case non queda vida. Pasará. Case. E case non queda nada. E ti. E eu. E ti agochada e presa. E ti absurdo e só. E ti pálido. E case non nos queda. E mañá remata o tempo. E remata a vida. E as flores caen. E os reloxos de parede caen. E caen as nubes. E eu aquí. E ti, inmóvil. E eu soamente só, escuro. E a penumbra me ilumina. E pasarán os días e as rosas. E as torturas. Pasará a fame. Pasarán as bandeiras e os himnos. E case non nos queda tempo. Mentres observo e mentres cae a vida. E mentres os peixes abafan. E mentres os peixes flotan. Mortos. E mortas. E mentres o lume orde. E mentres prende o meu carballo. E o meu castiñeiro. E o corpo case non nos queda tempo. Escadas de incêndio. Ali ao lado do seu quarto, eu podia ouvir os seus sonhos, mesmo os mais silenciosos. Sonhos diferentes de tudo quanto imaginava. Umas vezes beijava a boca de um cântaro e o sabor da argila entrava pela noite dentro. Outras, abria deslumbrado uma porta junto ao mar, para onde davam as escadas de incêndio. Outras ainda surgia devagar, com a lua em crescente cortando-lhe a garganta e fazendo correr um leve fio de sangue em tudo que era estranho nesta simplicidade. Dormen xa na campa as peixoes. O seu sonho do nada. Será entón loucura do espírito doente ou verme que me roe a alma? Apenas sei que é un prazer que doe, unha dor que, punxindo, afaga, chama que da vida se alimenta, sen a cual a vida se apaga. Esperto na noite fría agardando que a tea azulada se consuma. Non teño nos brazos, non teño forza nos brazos para me erguer e doenme tantos dentes. A cidade reflicte no seu contrapunto salgado e as siluetas das montañas que a circundan tremen, agardando que as sombras entristecidas acouguen e choren sen vaguas a súa compaixón inútil. Non teño forzas para me erguer do chan tan ensoito e poirento. E unha besta devórame lentamente as entrañas e as sombras tristes choran esas vaguas contra a diafanía salgada e penso os ollos con forza como a quen se suicida, como un can que preso ouve o seu blues triste, máis que unha canción de negros do delta. Non é necesario ter sido escravo para doerse polos lategazos. A chama azulada treme, confusa, máis unha vez. Quizáis vacileu. Abanéome nas leves intensas indiferencias do tempo. Se caesti eu, non sexamos máis nada que unha lampo do pasado, un soño, a mirarse dun día,
unhas horas, unhas palabras, as dúas voces do mesmo poema, o tono sutil estremecido. Sexamos sinceros, alo menos na derrota do fracaso, que nos resistimos a aceptar, escribir e cavilar. Sais algún día, ánimo, alento, calquera sinonimia de esperanza ainda sexa posible. You love us a luz, dixo Leonard Cohen. Amáchesme como a un perdedor, traducín aquel día. Para nós, prefiro recordarlo así. Manhattan e Berlín, dúas metáforas e un camiño. Polo silencio das atardecidas, pousar da lúa, pasealo de luz, un xardín das inútiles despedidas. Ábrete a linguaxe das nosas mans, cercadas de amor. Beijar contigo hei, para máis alá da morte. O meu medo é o deserto ser um livro e eu ser um objeto imundo, um adereço provisório do autor, porventura uma gralha corrigida. O meu medo é que uma palavra grande faça sombra a uma palavra mais pequena, como a violência doméstica, que as tuas mãos, unidas uma sobre a outra, não saibam ler-se. Que um dia recebas a notícia da tua morte. O meu medo é o coração arder, os homens comerem outros homens, a carne ser uma terra boa para as plantas, ter de ladrar para estar vivo. O meu medo é ter de ladrar para estar vivo. Ele terá de surxir, senão, que faca vindimará as sombras e a púrpura, que mãos nos traerá o vento e que rostro o xoro da xuva. As ruas, ao chegaren, servirán para nos separarnos, e as follas, cando caíren os nosos pés, tomarán a forma da nosa idade. Os labios, o silencio, o extraño e angustiante son dos postes telegráficos, as cegoñas que, ao partiren, riscarán o ceo de cinza. Tudo ele ha de trazer, e coisas cuxos nomes non entrarán no pequeno cuarto, onde de novo aprenderemos a estar sós. Existe un realismo máis aló da realidade, un naturalismo máis aló da natureza. Habitan, abstraídos no surrealismo e embebidos no misterio, de formas e cores reflectidas nun microcosmos tan universal que semella o verdadeiro universo replegado sobre sí mesmo. Viven nesas moléculas entrelazadas por pincéis e movementos no lusco-fusco. As figuras tridimensionais saen dos espazos para entrar polas nosas meniñas, atravesando cráneos ata o occipital, e aí ser aínda máis. Perduran fortemente agarrados, introducidos en nós, para seren perfectos, sublimes, etéreos e inmortais. Moran na alma do pintor, son partículas luminarias, enerxía cargada de creación. No pétreo leito entre os reis, porque son unha muller cuberta de resío, agardo o sol por espira, abrazada a un interminável fado, impávida, como a unha inanimada estatua de sal, proxectada cara as vías, dende as xanelas brancas de aluminio. Contémplame. Veño dun naufraxio, levo gárgolas de pánico na mirada, acoitelo vaguas cos dentes e emprendo traxectos incertos. Intúo que as memorias quebranme como un bimbio, feble de humidade.
Póusanse menos labios folerpas e os lobos dos recordos esgarranme a carne. Son unha faquir esmorecida en riba dos camiños de ferro. Fágome dormida e o sonido do vento rinchame nos dentes. A chuvia desintégrase en ínfimas partículas e morre aterecida no pétreo leito entre os reis. O reloxo vai cara atrás e o algarismo é un epitafio que sucumbe baixo un convoi de mercancías. Un repoludo gaiteiro de panos serán vestido, como un príncipe cumprido, cariñoso e falangueiro. Entre os mozos o primeiro, e na saudade sin par, tiña costume en cantar aló pola mañaciña, con esta miña gaitiña as nenas se iren ganar. Sempre pola vida entraba con aquel de señorío, sempre con poxante brío, co tambor acompañaba, e se na gaita sopraba, era tan doce soprar, que ben fixera cantar aló pola mañaciña, con esta miña gaitiña as nenas se iren ganar. Todas por el reloucaban, todas por el se morrían, se o tiñan perto sorrían, se o tiñan lonxe choraban. Mal pecado, non cuidaban que, co aquel seu trolear, tiña costume en cantar alá pola mañaciña, con esta miña gaitiña as nenas se iren ganar. Camiño da romería, debaixo dunha figueira, canta a meniña solteira, quero te lle repetía. E el coa gaita respondía, por a todas emboucar, pois ben fixera cantar alá pola mañanciña, con esta miña gaitiña as nenas se iren ganar. Elas louquiñas bailaban e por xunta del corrían, cegas, cegas, que non vían as espiñas que as cercaban. Pobres pombas buscaban a luz que asían queimar, pois que el soubera cantar aló pola mañaciña, o son da miña gaitiña as nenas se iren ganar. Nas festas, cuánto contento, cuánta risa nas fiadas, todas namoradas, deranlle o seu pensamento, e el que de mole sedento quixo a todas enganar, cando os veu depois chorar, cantaban as mañaciñas, non sean elas turiñas, non veñan o meu tocar.